Boa tarde a todas e a todos. Damosles a benvida á sede da Fundación na Coruña e agradecemosles a súa presenza na inauguración da mostra Sonoro Empeño, a música nas coleccións A Banca e a Fundación. A continuación intervén o comisario da mostra, Diego Rodríguez Paz. Boa tarde. No seu poemario A la pintura, escrito durante o seu exilio na Arxentina, o poeta Rafael Alberti conxuga as que para él foron vocacións inseparables durante a súa vida: a poesía e a pintura. Compoñendo unha homenaxe lírica á capacidade creadora e expresiva desa arte, que semella retomar o clásico aforismo ut pictura poesis, o autor ofrece a súa persoal visión da linguaxe plástica dentro do ámbito poético, exaltando a experiencia enriquecedora da práctica combinada de diferentes disciplinas. Nun dos sonetos que compoñen a obra, Alberti inclúe unha referencia á linguaxe sonora co verso que dá título á exposición que hoxe presentamos: A ti, forma, color, sonoro empeño. Por medio da figura retórica da sinestesia, o escritor destaca a unión entre dúas artes que se moven por canles sensoriais diferentes, o oído e a vista, e que ocupan dimensións distintas. A música, como arte temporal, depende do factor tempo para a comprensión da obra na súa totalidade, mentres que a pintura ou a escultura, como artes espaciais e estáticas, poden contemplarse nun só golpe de vista como un conxunto acabado. Nesta imbricación sensorial, que procura unha experiencia artística baseada na multiplicidade de percepcións, radica unha idea de diálogo entre artes plásticas e artes sonoras que está presente de xeito reiterado durante toda a historia da arte. A conexión entre música e pintura, entre música e escultura, entre linguaxe sonora e linguaxe visual, entre dinámica e plástica, constitúe unha constante fonte de inspiración dende diversas perspectivas. Deste xeito, son moitos os exemplos de músicos que nas súas composicións tratan de describir mediante sons algún contido visual, como ocorre na suite Cadros dunha exposición de Mussorgsky ou en casi toda a obra de Debussy, vencelladas poéticas do impresionismo. O mesmo acontece con exemplos de música popular urbana, como o tema Guernica de Stone Roses, inspirado na obra mestra de Picasso, ou a canción Viva la vida de Coldplay, que toma o seu título da inscripción que figura nun cadro de Frida Kahlo. De xeito semellante, as referencias á música dende as artes plásticas son se cadra máis abundantes, dende escenas de danzas rituais en civilizacións primitivas ata propostas de vanguarda como as experimentacións con cores sonoras de Kandinsky e Klee, pasando por obras tan senlleiras da nosa arte como o Pórtico da Gloria da Catedral de Santiago, cos 24 anciáns portando instrumentos musicais. A relación entre música e artes plásticas vai incluso máis alá e pódese rastrexar no uso dunha sintaxe común. Termos como armonía, cromatismo, ritmo ou composición son comuns a ambas as dúas disciplinas. Por outra banda, a vinculación non se limita ao ámbito da creación artística, senón que é tamén motivo de teorización e experimentación dende diferentes enfoques. Conscientes desta realidade, a Fundación e a Banca propoñen unha mostra que permita ilustrar estes vínculos, poñendo de manifesto as relacións de diálogo entre música e artes plásticas. Faise a través dunha selección de 50 obras das súas propias coleccións de artistas como Laxeiro, Luis Seoane, Xaime Quesada, Menchu Lamas, Julia Minguillón ou Rafael Úbeda. Nesa itinerancia incorpóranse ademais outras pezas de especial relevancia que contribúen a enriquecer o discurso expositivo de autores como Castelao, Lugrís, Granel, Kandinsky ou Picasso. A mostra estrutúrase en torno a 4 eixos temáticos que ordenan o relato expositivo. O primeiro deles dedícase á iconografía musical, un dos asuntos máis frecuentes e máis lóxicos ao tratar o mundo da música dende as artes plásticas. As obras deste bloque responden basicamente a 3 tipos de enfoque: o que centra a acción no músico e no seu instrumento, tanto en escenas de conxunto como en solitario, tal e como vemos nos exemplos de Souto e Seoane, que describen a figura dun intérprete en conexión directa co instrumento, sexa no momento da interpretación ou posando para o artista. Un segundo enfoque que toma a imaxe illada do instrumento como único protagonista do cadro, como acontece nas obras de Eugenio Granel ou Elena Gago,
e que en ocasións dá pé a un proceso de abstracción formal. É o caso das pezas de Menchu Lamas e Luis Caruncho, que nos levan a un último achegamento no que se emprega o instrumento musical como elemento de bodegón nunha paradoxal vinculación do obxecto sonoro cunha escena inerte e estática, e o que ocorre en obras como as de Abelenda e Tenreiro. O segundo andar da exposición resérvase para o que se cadra é o diálogo máis singular entre música e artes plásticas. Trátase dunha relación de sinestesia, de hibridación sensorial, de correspondencia directa entre dúas linguaxes que discorren por diferentes canles sensoriais, de xeito que permitan materializar a vontade de ver a música e escoitar as imaxes. Esta idea que pode parecer utópica foi en realidade motivo de reflexión dende antigo, e xa Pitágoras ou Aristóteles repararon nesas afinidades, teorizando sobre a relación entre sons e cores. Arcimboldo, o pintor italiano do século XVI, coñecido polos seus retratos feitos a partir de formas vexetais, tamén se interesou dun xeito especial por estas conexións, establecendo unha serie de analoxías coa intención de traducir a escala de 12 sons a un sistema de cores e chegando incluso a proxectar un órgano hidráulico que combinaba sons e luces. A cuestión convértese en obxecto de especial interese a comezos do século XX para os movementos de vanguarda, que ven na abstracción tanto da linguaxe figurativa e mimética das artes plásticas como do sistema tonal da música o camiño idóneo para a confluencia de ambas disciplinas. Compositores como Scriabin e Schoenberg e pintores como Clio ou Kandinsky teorizan e experimentan sobre as analoxías entre música e plástica. Kandinsky, un dos máis prolíficos nese sentido, chegou a idear un sistema de concordancia entre cores e timbres como resultado da experiencia plurisensorial e de percepcións múltiples que observou durante unha representación da ópera Lohengrin de Wagner. No seu ensaio do espiritual na arte, Kandinsky formula esa teoría de relacións que será determinante na súa obra pictórica posterior, con propostas deste tipo. Musicalmente podería asociarse o verde absoluto aos tons tranquilos, alongados e semiprofundos do violín. O azul claro correspondería a unha frauta, o escuro a un violonchelo e o máis escuro aos tons do contrabaixo. Un amarelo potenciado soa como unha trompeta tocada con toda a forza ou como un ton de clarín. O branco é o símbolo dun mundo no que desapareceu a cor como calidade ou sustancia material. Por iso, o branco actúa sobre a alma como un gran e absoluto silencio. Nesta cita, o propio Kandinsky está representando todas esas ideas que nesta exposición se materializan cunha das pezas clave que se suman ao discurso expositivo nesta itinerancia e que permite exemplificar estas teorías. Nesta mesma sección expóñense, ademais, dous cadros de Rafael Úbeda, artista que, seguindo ese sistema de correspondencia pictórico-musical proposto por Kandinsky, desenvolve na súa obra esa mesma intencionalidade de pintar con música e trasladar ao lenzo conceptos sonoros. Outros artistas con obra de clara influencia musical neste bloque son Xaime Quesada, Antonio Murado, Pedro Solveira e Francisco Leiro. A peza de Leiro, da que se expoñen tamén os apuntes preparatorios, amosa a figura dun músico que toca un contrabaixo con forma de corchea, atravesando a cobrazo nunha evidente intención de mesturar plástica e música. A escultura, que polas súas delicadas condicións de conservación apenas foi exposta ao público, preséntase como unha das obras destacadas desta itinerancia. Un terceiro bloque dedícase ao mundo do baile, a festa e as artes escénicas, onde o papel fundamental da música é máis que evidente. No caso das artes escénicas, a integración de elementos visuais e sonoros deu pé a múltiples propostas, das que se cadra máis salientable é a idea wagneriana de obra de arte total que procura a integración de diversas artes nun conxunto unitario. Por outra banda, o tema da danza é un dos motivos máis frutíferos para representacións plásticas de imaxes en movimento, presente dende antigo e que nesta mostra se pon de manifesto dende exemplos vinculados ao folclore, como os de Carlos Bóveda ou Roberto González del Blanco, ata obras próximas á linguaxe pop como as de Virxilio Fernández Cañedo e Carlos Maño. Nesta sección amósanse tamén obras de mestres da arte galega como Urbano Lugrís, Juan Luis López e Laxeiro, que se incorporan agora á exposición, ademais dun dibuixo de Picasso que constitúe unha das pezas máis senlleiras da mostra.
A exposición remata cun bloque dedicado á música na infancia. No momento de deseñar o discurso expositivo, viuse que moitas das obras seleccionadas facían referencia directa á vinculación da música coa nenez e que podían merecer unha sección propia, dado que tamén comparten un enfoque común que asocia a infancia e a música cos conceptos de espontaneidade, lirismo e liberdade, como se ve nas obras de Xaime Quesada, Juan Luis López ou Felipe Criado. Ao mesmo tempo, exemplos como o de Julia Minguillón amosan unha perspectiva reveladora de certos usos sociais, neste caso vinculados ao componente instructivo da educación musical na infancia. A exposición Sonoro Empeño, a música nas coleccións A Banca e a Fundación preséntase así como un percorrido visual pola música a través dunha coidada selección de obras de referencia para a arte galega que amosan desde diferentes perspectivas as estreitas vinculacións entre disciplinas artísticas. Non quero rematar sen agradecer á Fundación e á Banca a invitación que me brindaron a participar neste proxecto e dun xeito especial a Paloma Vela e a Alba Mariña Souto. E só me queda agradecer a vostedes a súa atención, esperando que a exposición sexa do seu agrado. Moitas grazas. Acompáñanos hoxe tamén neste acto inaugural o presidente da Fundación, Miguel Ángel Escotete, e o director xerente da Fundación, Pedro Otero. De seguido, como mostra dese diálogo permanente entre as distintas artes do que falaba Diego Rodríguez, 25 integrantes da agrupación A Banca Resuena, dirixidos por Alma Sarasola, interpretarán as pezas Medieval Dance, Jurassic Park e Viva la Vida. A Banca está comprometida con este proxecto desde unha visión da música como unha ferramenta que, ademais de estimular a aprendizaxe, axuda a transmitir valores como a dedicación, o esforzo ou a busca da excelencia. A Banca Resuena nace en 2014 en colaboración coa Orquesta Sinfónica de Galicia no Centro Cívico de Monte Alto, para estenderse despois ao CEIP Alborada del Viña. Este ano o programa ampliouse coa creación do coro e orquesta Mini Resuena, formados polos estudantes de menor idade, e a intención é que continúe estendéndose a outros barrios da cidade. Hoxe, 4 anos despois da súa creación, en A Banca Resuena participan 258 nenos e nenas. A continuación escoitamos unha pequena mostra do seu traballo e do seu talento.
Novembro vai ser o mes de a música na Fundación e, desde logo, como vimos, non puido ter unha mellor carta de presentación. Esa homenaxe á música e á arte continuará nos vindeiros meses e mesmo se estenderá cara ao próximo ano e, por suposto, contará coa participación dos integrantes de A Banca Resuena. Así que esperamos que poidan gozar deles e da súa arte en próximas ocasións. E nada máis, convidámosles a que gocen da mostra hoxe e nos días seguintes. Moitas grazas pola súa presenza, por suposto, e moi boa tarde.